Ola de novo. Como estades? Eu hoxe vou ser a encargada de presentarvos unha receita. Unha receita que, despois de escoitar o conto que vos contou a profe Cris de Cocorico, estou segurísima que xa sabedes de que se trata. Ah, que sí? Efectivamente, vamos preparar un biscoito. O primeiro que temos que facer é encender o forno para que cando metamos o molde coa nosa masa do biscoito esteña xa ben quentiño e poida medrar moito. O forno vámoslo poñer a 180 grados. Os ingredientes que vamos a utilizar son 300 gramos de fariña, 250 gramos de azucre, un pocillo dos de café de aceite, que sexa de xirasol, e un pocillo tamén dos de café de leite, 4 ovos e medio sobre de levadura en polvo. Imos logo coa elaboración do biscoito. Botamos a fariña, botamos agora xa a levadura, e remexemos así un poquinho. Agora o azúcar, e xa directamente botamos os ovos, 1, 2, 3 e 4. Agora botamos o aceite e botamos o leite. E xa remexemos ben e mesturamos todo moi ben. Listo. O seguinte que imos facer é untar un molde con manteiga ou margarina e espolvorearlle un pouquiño de fariña para que despois non se nos pegue o biscoito. Xa está. Agora só nos queda botar a masa no molde e leválo ao forno. Co forno quente a 180 grados vamos meter o biscoito aproximadamente uns 45 minutos. Agora temos que deixalo enfriar para despois desmoldalo. Mirade que ben nos saleu. Pois, a disfrutar deste saboroso biscoito. Que aproveite. Chao, ata a próxima.